A historia de Iruguiña moi alpeira. Era domingo, un ovo moi pequeno, descansando nunha folla de súpeto piso. De súpeto do ovo traía unha Iruguiña moi pequena. Ola un rillou, unha gasa, pero ainda tiña fan. Más rillou dúas peras. A Iruguiña rillou en 3 ameixas, pero ainda quedou con fame. O xoves rillou en 4 moradas, pero ainda quedou con fame. Rillou en 5 laranxas. Rillou en 5 laranxas. Eres para mí Una tarta de chocolate. una descarga, Un cobón. un halo de electricidad. Coxsackie Blues para los días Navidad. Una mascamera en un cacho de sandía. Pero no, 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 no somos tan distintos. Xa non tiña Mi fame, alma la tampouco era pequena. tripula el viento. Agora é unha iruga grande e gordita. Respiración.